Según o seguinte orde do día. Primeiro punto, aprobación da ata anterior. Ten a palabra o señor voceiro dos veciños. Encende por un lado. Ben, boa tarde. Supoño que o que aprobamos é a acta do 21 do 10, porque hai outra posterior que non temos acta. Hai a da aprobación da conta xeral, non temos a acta, que é do 30. O sea que estamos aprobando a da elección de... Sí, a da elección de membros de mesa. Ben, nesa acta hai un erro que está... que Iván estuvo asistente e non estivo. Sí. Polo demais, non vamos a facer ningunha outra consideración. O das convocatorias vamos a deixalo para o final. Portavoz do Grupo Popular. Boas tardes, por parte do Grupo Popular non temos ningunha alegación que facer á acta anterior. Bueno, aprobas entonces por unanimidade a acta anterior. Segundo punto do orde do día é a conformidade propomos o acordo da conformidade ao proxecto de obra de ampliación e saneamento no Lesteo de Sergude, un convenio con Augas de Galicia. No ano 2016 asinouse un convenio de colaboración entre este Concello e a entidade pública empresarial Augas de Galicia para a execución da actuación, mellora e a optimización do funcionamento dos sistemas de saneamento das parroquias del Lesteo e Sergude e de nova rede de saneamento noutras parroquias, Concello de Boqueixón. Con data 5 de agosto de 2019, Augas de Galicia envía un escrito no que solicita que se achegue o correspondente certificado plenario onde se dé a conformidade ao proxecto da obra e o compromiso de recibir as obras e asumir a posta en servizo, explotación, mantemento e conservación. O proxecto elaborado ten un importe de 1.810.427,81 euros e foi supervisado pola área de programación e seguimento de obras mediante informe no que se refliten, entre outros, a xustificación da necesidade da obra e as características da actuación. O proxecto foi remitido a este Concello con data 5 de agosto de 2019. Por lo tanto, cumprindo coa cláusula terceira do convenio asignado no seu momento, unha das obrigas do Concello é enviar certa documentación para realizar os trámites necesarios para a licitación da obra que será executada pola Xunta de Galicia. Propoño ao órgano competente o seguinte acordo: dar conformidade ao proxecto da obra ampliación e saneamento no Lesteo de Sergude, Boqueixón, a Coruña, con de clave OH 315-1095, cun orzamento de 1.810.027 euros con 81 céntimos. Comprometerse a recibir as obras e, como titular das mesmas, asumir a súa posta en servizo, explotación, mantemento e conservación. Expoñer ao público o proxecto durante o prazo de 30 días hábiles mediante a publicación dos correspondentes anuncios no BOP e no DOGA, coa finalidade de que calquera persoa física ou xurídica poida examinalo e presentar as alegacións oportunas. Comunicar este acordo ao Organismo Autónomo de Augas de Galicia para que realice as correspondentes xestións. Creo que se remitiu toda a documentación habida por haber que hai aquí no Concello respecto a este gran proxecto. O orzamento inicial previsto iba a ser non era tanto, pero ao final redaron o proxecto e elevouse 810.000 euros máis do que estaba previsto que costase toda a cuestión. Entón, tamén a Augas de Galicia nos pide que tamén o Concello faga a súa aportación a esta, como está facendo con todos os concellos nos que está facendo este tipo de actuacións, que un mínimo dun 20% do coste que sea asumido por a entidade municipal. Entonces, por un lado, ahora mismo temos a decisión de dar conformidade a este proxecto e seguidamente será cando trataremos de como financiar o Concello a parte que lle corresponde. Ten a palabra, se dou tempo a examinar un pouco a documentación, que sei que hai moita documentación, o señor portavoz de veciños. Ben, malamente nos dou tempo, sí. Nos vamos a facer a incidir no mismo que dixemos no
no pleno do 13 de xullo de 2016, donde nos estivemos na votación cando se iba a asignar o convenio. Non sei se recordan que daquela dixéramos que queríamos que quedara perfectamente claro que o noso grupo non pretendía nin pretenderá tampouco bloquear os proxectos de investimento neste concello. E recordábamos tamén que este pleno votou por unanimidade unha moción presentada polo noso grupo, presentada no pleno de setembro de 2015, onde queríamos que se estableceran unha serie de prioridades para o pós de 2016, é dicir, de que o pleno fixese un pequeno informe de criterios das obras que se debían seguir no Concello, de prioridades. Aprobouse por unanimidade e aínda no ano 2019 estamos esperando a que teñan a ben chamarnos para poder colaborar ou dar a nosa opinión sobre os proxectos de investimento. Por lo tanto, seguimos a manternos no dito daquela. E tamén recordábamos nese pleno que dende o punto de vista dos saneamentos no rural estamos moi preocupados non xa só das súas execucións, senón do funcionamento que teñen as depuradoras. Vemos que existen, ou hoxe en día existen alternativas que xa son unha realidade, que son eficientes desde o punto de vista económico e tamén ecolóxico, sin os sistemas clásicos de saneamento. Tamén solicitábamos, decíamos textualmente, que sen atrevernos a decir tampouco que non se poden facer saneamentos convencionais, si debemos facer unha serie de reflexións políticas e técnicas para ver cales son as mellores alternativas. Tampouco nesto non avanzamos nada, e parecenos que sigue sendo interesante esta consideración, porque existen outros métodos de depuración que podíamos estudar, mirar, ou cando menos ter información técnica para tomar decisións. Agora mesmo engadimos outros dous puntos a estes considerandos do pleno este que facía referencia do 2016. Chamar a atención de que o proxecto foi remitido ao Concello 5 de agosto, e sabendo que se ia a someter a aprobación plenaria, non é ata o 22 de novembro que nos envían aos concelleiros. Parece que existe non sei, algunha tara deben ter para non facilitarnos a documentación antes. Igual que nos mandaron o proxecto 22 de novembro, podían lo mandar durante o mes de setembro ou incluso en agosto cando chegou, para ilo mirando. E máis para ver, cando menos non íbamos a facer aportacións, pero sí podíamos telo mirado e saber todos os condicionantes técnicos que ten este proxecto que non podemos ver. E por último, o que decía antes, que visto os sistemas de depuración actuais que hai no Concello, de depuración ou de decantación, que non o sei, caso de Loureda, Pousada, incluso o propio a decantadora que hai en Lestedo, vemos que non funcionan correctamente, o sea que non hai un mantemento correcto desas instalacións. Hai moitas épocas do ano que hai uns cheiros insoportables, eso din os veciños, e hai outros momentos do ano nos que a auga pasa aos ríos casi que como sale da tubería. Entonces, meter nun punto un sistema de depuración de 3.000 habitantes equivalentes, pois, sin que eso funcione, pois danos así que un pouco de medo. O sea, que instamos ao Concello que vigile perfectamente, unha vez que estean realizadas as obras, de que eso funciona. A depuración é cara, xa o sabemos, de antemán, pero se estamos mandando todo a depurar a un único punto, pois temos que ter moito cuidado nese punto. E nese punto xa ten ido a auga da lavandería chea de... Neste pleno temos traído fotos, non? Chea de espuma polo río abaixo. E entonces, pois, eses episodios temos que velar porque non se repitan. Entonces, igual que fixemos no pleno do 2016, e isto é unha crítica clara ao goberno, como consideramos que nos desprecian para a toma de decisións, porque senón a súa forma de actuación tiña que ser outra, mandarnos a documentación pois moito antes, pois vamos a estarnos tamén na votación e vamos a estar alerta de que este sistema funcione ben. Nada máis. Por
parte deste grupo de goberno non vai no momento en que esteas funcionando vai tratar de que evidentemente o que se está producindo en Lestedo naquela área no que hai en Ramil non se produzca, realmente se vai a tratar de eliminar para ser bombeado tamén íntegramente tamén en Lestedo para esta depuradora. Evidentemente que a idea é eliminar o punto de digamos de vertido que hai ali en Ramil. Entonces, esta depuradora en principio vai ter capacidade para depurar todos os líos, o sea, todo o que se vai a verter desde a parroquia de Sergude máis a parroquia de Estedo. Está en principio capacitada para absorber todo eso e agardamos que sexa un sistema que funcione e que o que se trate o que vaya para que se virta ao río Záramo, pois que sea o mínimo posible, o sea, que sea agua, que vaya todo limpo. Ten o portavoz do Grupo Popular a palabra agora. Pois por parte do Grupo Popular imos a votar a favor deste punto, lóxicamente, porque consideramos que esta obra é de vital importancia para o Concello, é unha infraestructura que dará cobertura ás dúas parroquias máis grandes do Concello, prácticamente ao 60% da población. Agora estaba pensando, mentre vostede falaba, que penso que, ou considero que esta obra, hasta onde eu teño coñecemento, é a infraestructura ou a obra de máis envergadura que se fixo neste Concello nunha sola intervención, son 1.800.000 euros, é financiada pola Xunta de Galicia, a quen estamos moi agradecidos de que apoie esta obra, e dada a importancia estratégica que ten para non só para estas dúas parroquias, senón para o Concello xeral, pois vamos a votar a favor. Pero eu pido disculpas por non haber enviado con máis tempo a documentación, o que é o proxecto tal como nos remitiu a nós. Non vou explicar a razón porque evidentemente non a vas a querer todo. A disculpa pido en serio, entón, bueno, perfecto. Digo que nesas cousas podíamos mellorar, pero sinto, de verdad que sinto haber tardado ou non enviado no seu momento cando nos chegou a nós o proxecto para que valorase o vosso grupo. É que o temos dito moitas veces, é que é unha crítica á forma de funcionar en xeral, temos dito moitas veces, parece que se nos agacha que non podemos ver a información xusto hasta o último momento, cando hai documentación que están manexando aquí durante meses, non? Entre convocatoria dos plenos que se pode, que non está sometida nin a Lei de Protección de Datos, é dicir, proxectos e demais, cousas tochas. Outros casos, si, neste caso non estuvo por aí porque houve unha cousa media rara, entonces non foi por culpa deso, non se nos enviou. Non anduvo por aquí, digamos, non anduvo por aquí. Estaba aquí, pero non andaba por aquí. Ainda que se modifiquen cousas do rollo, pois sempre está ben saber cando menos o que se pretende facer e ter unha simplemente pero non estou de acordo con xa te digo, non é, hai veces habrá veces en que posiblemente a mí por deixadeza porque sea que non se faiga as cousas con tempo suficiente. Neste caso foi casi, digamos, un pequeno extravío dunha documentación, entón por parte nosa, entón non teño outra desculpa. Probablemente te pido disculpas por non haberlo enviado en plazo. Simplemente unha puntualización que se me olvidou antes, está mal anotado o importe en letra. Na letra pon que o proxecto costa 1.810.027,81 euros, cando realmente o número é 427,81. 027,81. Despois tamén nos chamou a atención de que a memoria estivera en castelán cando é un proxecto que redata a Xunta de Galicia. Entonces, como estes plenos quedan gravados, pois tamén chamar a atención sobre ese punto. Ti sabes que aquí en castelán vamos coitar falar pouco. Bueno, pero non... Tampouco é unha crítica ao Concello, simplemente que nos chama a atención que un proxecto que firma a Xunta de Galicia ou que executa a Xunta de Galicia que veña en castelán. Habrá que chamar a normalización lingüística a ver por que razón o fixeron así. Bueno, procedemos entonces á votación desta proposta. Votos a favor?
Votos en contra, creo que non hai. Abstense. Entón, apróbase este punto entonces da orde do día. Terceiro punto da orde do día, acordo de non disponibilidade de créditos. En data 30 de agosto de 2019 remitiuse ao Ministerio de Facenda a liquidación do exercicio de 2018 que amosou un incumprimento da regra de gasto por un importe de menos 70.469,34 euros. Porcentaxe de gasto comutable un exceso de gasto comutable dun 6,89% e motivou a necesidade de tramitar un plan económico financeiro, o cal non foi aprobado polo Pleno a data actual. Con data 15 de 10 de 2019 recibiuse neste Concello o requirimento efectuado polo órgano de tutela financiera da Xunta de Galicia lembrando a obriga de aprobación dun plan económico financeiro para o período 2019-2020 como consecuencia do incumprimento da regra de gasto na liquidación do exercicio 2018. O devandito escrito require que en todo caso e con independencia da obriga de elaboración e aprobación dun plan económico financeiro, o Concello deberá, en todo caso, adoptar un acordo de non disponibilidade de créditos por o importe resultante do incumprimento da regra de gasto incrementado nunha porcentaxe dun 2,7%. Visto o requerimento efectuado polo órgano de tutela financiera da Xunta de Galicia, considerar esta alcaldía que procede a actuación das medidas coercitivas establecidas no artigo 25 da Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril, de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera, por tanto, tendo en conta o anteriormente exposto, esa alcaldía considerou procedente a adopción da medida establecida no artigo 25.1 apartado A e por este motivo, da Lei Orgánica de estabilidade presupostaria e sustentabilidade financiera. Por este motivo, en data 22 de 11 de 2019, ditou providencia para iniciar os trámites necesarios a fin de acordar a declaración de non disponibilidade de créditos por importe antes indicado. Con data 15 de 11 de 2019, o Concelleiro de Facenda formula a proposta de acordo de non disponibilidade de créditos, na que se indican as partidas que serán obxecto de retención. En data 22 de novembro de 2019, a interventora municipal emite informe relativo á tramitación do expediente coas observacións indicadas no apartado segundo en canto ao relativo aos créditos no capítulo 1 do estado de gastos de orzamento. E propoño ao órgano competente o seguinte acordo. Primeiro, adoptar a medida establecida no apartado 1.a do artigo 25 da Lei Orgánica 2/2012 do 27 de abril de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera consistente na declaración de non disponibilidade de crédito por importe de 72.372,01 euros. Como consecuencia do anterior, declaranse non disponibles os seguintes créditos procedéndose reter os mesmos para a súa non utilización. Son todos créditos de programas de nóminas que en principio se van a non gastar, que quedan aí retidos e non disponibles para seu consumo como gasto. En principio non. Claro, quedan aí, como se di, trabados para que non se use. Son todo partidas que estaban presupostadas como gastos de nóminas, sobre todo en algún persoa que está valorada na RPT, pero xa non está esa persona que non está no Concello, xa agora mesmo está en excedencia. Entonces, seguían constando esas cuantías de nóminas de seguridade social nos presupostos municipais. Entonces, en principio, esas partidas non se dispón delas, entonces están disponibles para trabar, para non perjudicar outro tipo de gasto do Concello que sí que se necesita ter partida. Entonces, ten a palabra o señor portavoz de veciños. Ben, eu antes de empezar iba a ser moi escueto. Si me gustaría, que quede claro, non vai a ser o noso grupo o que vai a apoiar a regra de gasto. Xa saben perfectamente o que tiña dito da regra de gasto, que é unha auténtica animalada, non sin ningún tipo, desde o punto de vista económico, é unha auténtica animalada. Pero con independencia de eso, sí que nos gustaría saber
porque visto pois o informe da Secretaría onde fai referencia ás distintas disposicións legais, di que o acordo de non disponibilidade de créditos debería estar en 15 días dende que se detectou o incumprimento, non? Non sei se é desde que se pono no informe. Dai, por fora, dai por fora, por lateral. Usa aí un pouco. Aguanta aí, agora, dixe xa. Agora está. Boas tardes. A ver, en relación ao que vostede, escoítase ben, non? Ao que vostede pregunta, realmente, derivado do incumprimento da regra do gasto, que hai que facer é polo importe do incumprimento un plan económico financiero. Que ocorre? Que se non se fai, a ver, ainda non o tempo de facelo, hai moito traballo, o órgano de tutela financiera, neste caso a Dirección de Política Financiera do Tesouro, creo que é a que asume a tutela financiera polo Estatuto de Autonomía de Galicia, pois ten a orde de parte, bueno, aquelas comunidades autónomas que teñen asumida a competencia, como o caso de Galicia, de requerir aos concellos pois fai o plan económico financiero. Se non se fai, houve un primeiro requerimento, no segundo o que te están dicindo que adoptes esta medida preventiva para conxelar, digamos, reter un determinado número de créditos por ese importe máis a previsión de crecemento, que en total é o que suma aí, non recordo a cifra exacta, digamos, como medida preventiva mentras non se aproba o plan económico financiero. Entón, sí que é verdade que houve requerimento, pero eu falei que a Xunta e dixeron, a ver, dice 15 días, non é para que sexa dentro de 15 meses, pero para que adoten o acordo, remitan un certificado de pleno e ainda así deben facer o plan económico financiero porque non se fixo, é dicir, no 2018, pero tamén quero explicar un pouco os antecedentes deste tema do incumprimento, porque é a mellor o que non queda moi, por falta de tempo, todos os antecedentes explicados no informe, que o que ocorreu foi, todos sabemos que aquí a raíz do falecemento da secretaria interventora quedou unha persoa de accidental que a súa mellor vontade é unha funcionaria traballadora, pois fixo o que puido, é dicir, fixo a liquidación de orzamento como puido, non é técnico, non ten por que saber iso, e deronlle uns cálculos que según os seus cálculos cumpría. Cando eu cheguei en maio, din por feito, como estaba feito a liquidación, de que estaba remitida, é dicir, cargados os datos na plataforma do Ministerio. Un día revisando datos, non sei se foi xa incluso en xullo, que hai que volver a mandar información, fixen unha consulta e vin que incumplida a obligación de remisión. A ver, non tiñase por que acordar, veulle todo encima, entón eu, ao meter os datos, apureime a metela porque dixen, vanme a requerir. A mí non me coincidían os cálculos. De aí que pode soar un decreto de aprobación de liquidación onde se cumpre, e a min é que eu revisei, e claro, tampouco teño moitos antecedentes, lóxicamente, a anterior a habilitada, por desgracia, non lle podo preguntar, senón eu tampouco estaría aquí. Entón, cos datos que tiña, consulteino con Diputación, e que eu non tiña, a mí non me cadraba realmente o incumprimento, e falei outro día con órgano de tutela financiera, coa sección de corporacións locais, e dixeron, a ver, non é un incumprimento moi grave polo importe sobre o orzamento que tendes, pois se cumprides este ano, ou mellor ese plan económico financiero, motivando, facendo un informe de intervención, non hai que aprobalo polo pleno, pero tendes que adotar isto, porque é que senón estabes nese incumprimento poden volver a requerir. Entón estamos un pouco nesa senda de polo menos tomar esta medida preventiva. Eu espero, a ver se cumprimos o 2019, que se cumpríamos sería o ideal, porque eu entendo, sinceramente, se entero ao contrario, eu digo, creo que queda claro que son moi clara nesas cosas, moi taxante, non me parece algo preocupante. Si que é verdade que, bueno, a ver, se facendo unha primeira aproximación no peche de 2019 cumprísemos, como o incumprimento este é moi pequeniño, eu tamén lle expliquei as circunstancias e todo eso, ao mellor nos librábamos, digamos, de facer o plan económico financiero, que conleva un seguimento, conleva un traballo, pero a ver, non creo que tampouco sexa algo como para preocuparse enormemente. Si que é verdade que hai que conxelar estes créditos, é dicir, pasaron os 15 días, pero tampouco é unha cousa, e faleino, dicindo que estamos co tema que lle vamos a remitir. Esperemos seguir na senda de cumprir, e digamos un trámite que hai que facer se non se aprobou, porque o plan económico financiero, cando incumpres, por exemplo, no 2018, telo que facer na senda 2019-2020. É dicir, adotar unha serie de medidas, unha previsión na que o Concello se comprometa a seguir na senda do cumprimento. É verdade, e aí vostede vexo que xa iso está posto no tema, que a regra do gasto é bastante injusta, porque precisamente eu creo que nos perxudica aos que non temos débeda, e se mira o boletín oficial da provincia este ano, hai un montón de concellos con incumprimento, e ademais é un 6 e pico, tampouco é unha cousa escandalosa. Entón, pois estamos neste tema de trámite, entendo que pode coller un pouco por sorpresa, por iso quixen explicar e que gustase na acta, a ver, que vaunos todo un pouco encima, pero bueno, creo que ten remedio, creo, esperemos. Non sei se ten algunha dúbida máis ou... Non, eu por eso decía de que non vou ser eu que vai apoiar a regra de gasto, porque sei o que é. E con Concello
con remanente, con superávit, Sí, sí, con é que remanente de tesourería. tesourería, Os que estamos ben sí, aquí, paréceme- por outros concellos que conozco que están na mesma situación. e, sin É unha embargo, regla non, injusta, non sí. cumple esa regla de gasto, está claro, a regla de Sí. gasto é que non ten sentido, Non. desde un punto de vista económico non ten Non. sentido A ningún. estabilidade Eu sí, non, pero a non, regla non lla vin nunca, Non. non? Pero bueno, eu tampouco milito no PP e tampouco teño relacións con Montoro. Pero non nos libramos dela. É que contamos os interventores No, pero libramos bueno, dela, pero sí. non libramos da regra do gasto. Foi algo que se comentou Sí. que se iba a eliminar, pero non seguimos con mesmo. Non, Pero nin o goberno socialista se atreveu. No, pero realmente que non ten sentido. Desde o No, punto de vista no. económico non ten sentido. Pero, bueno, non vamos a meternos en filosofía económica. O que sí, pois recordar nestes puntos pois o informe da secretaria na conta xeral, non? Donde decía aquelas puntos quentes, tanto en materia de gastos como en materia de ingresos, que se estaban facendo mal neste concello e que creemos que é pois un detonante un pouco pois de que nos saltemos esta regra, é dicir, que non hai propostas de gastos previos, xa non sabemos as partidas que están esgotadas ou non, danos a sensación desde afora, non sei se é así, de que se gasta un pouco o que haxa, como hai cartos na caixa, pois igual que o facemos, danos esa sensación e debíamos ter un poquinho máis de control previo á hora de gastar e saber se nos quedan as partidas orzamentarias ou cales están vinculadas, se nos quedan con consignación orzamentaria ou non, porque senón non se pode gastar. Pero bueno, vemos que é así un pouco, porque despois chegan os recoñecementos dos extrajudiciais de créditos o que chegue, pode chegar moito ou pode chegar pouco, pode ser do alumbrado, pode ser do alumbrado de demais cousas, que nos dá a sensación de que si se pasou da regra de gastos, con independencia do que acaba de comentar a secretaria, de que poida ser de que non houbera habilitada nacional, pois no momento pois danos a sensación de que tamén é responsabilidade do equipo de goberno, que é quen realmente autoriza ou non os diversos gastos deste concello, e polo tanto nos vamos a votar en contra polo que acabo de decir. Por señor portavoz do Grupo Popular. Moi ben. Bueno, eu dame un pouco a risa que vostedes voten en contra deste punto, é dicir, cando estamos falando dunha cuestión meramente técnica, estamos outra vez no debate da conta xeral, é dicir, parece que vostedes queren que non se aprobe este acordo de non disponibilidade de créditos para incumplir unha serie de obligacións que temos coa administración autonómica e o Concello pois non poida seguir funcionando de maneira normal. Esa é a única explicación que lle vexo. Poderíamos entender unha abstención, pero que vostedes voten en contra, dende logo non ten moito sentido, ou non llevemos moito sentido. Alegar a unha serie de preceptos que vostedes din aquí, bueno, pues, tamén entendo que os utilicen na medida do que queiran. É como se eu lle digo, bueno, pues, tampouco estamos de acordo coa regla de gasto, porque a pesar de incumplila, pois temos un concello saneado, temos un concello con deuda cero, e temos un concello que no último exercicio tuvo un remanente de tesorería moi importante e un resultado presupuestario positivo. Entonces, non se deben estar facendo tan malas cousas neste concello cando os números non respaldan. Nada máis. Ben, voulle contestar. De momento, a orientación dos nosos votos decidímoslo nós, e única e exclusivamente nós. Pode entendelos ou non, como lle parezca. Que é unha cuestión técnica, pois discrepo. Eu creo que é unha mala praxis do equipo de goberno a hora de gastar. Creo que é unha mala praxis. E da regra de gasto, se quere, falamos fora deste pleno. O que sí que lle iba a decir, agora non me acordo, no último, o que nos preocupa máis é que o último plan económico financiero que se fixo neste concello, que vostede recordará, porque fixo vostede, pois supuxo un incremento dos ingresos que foi unha salvajada que ainda estamos pagando agora, o dos coches, a contribución, os precios públicos,
subiron tasas, acórdase de todo aquilo, non? Pois non. Non, pois repasio. Non creo que sea como consecuencia dese plan económico financiero. Repase o plan económico financiero que fixo eso, incrementar os ingresos, é dicir que os veciños pagan máis, e recortar os gastos, é dicir, masacralos tamén no lado do gasto. Eso foi o que supuxo un plan económico financiero que esperemos que por esta imprudencia, que nós non achacamos tanto a unha cuestión técnica, sino a mala praxis desde o punto de vista político, unha mala praxis do anterior, non é unha crítica tampouco a vostede, de quen se encargaba anteriormente da Consellería de Facenda, que ahora mesmo non lembro, pero foi unha mala praxis e por eso nos pasa o que nos pasa. E simplemente votamos en contra porque estamos en desacordo coa mala praxis, e creo que temos demostrado en moitas ocasións, e neste caso mantémonos no informe que fixo a intervención, no informe de intervención da Conta Xeral, repaseo vostede onde lle di o que ve mal tanto na realización dos gastos como en materia de contratación, como nos justificantes de gasto, bueno, todo aquilo que fixo que me parece no máis coherente. E se non se está facendo eso así, entón están o facendo mal. E se o fan mal, entón teñen estes problemas. Entón estes problemas cómenos ustedes porque o están facendo mal. E nos votamos en contra porque se estuveramos aí no seu sitio faríamoslo moito mellor. Desde ese punto de vista seguro que faríamos ben. Bueno, vamos a proceder entonces a votación. Votos a favor. Votos en contra. Non hai abstencións. Cuarto punto do orde do día é información da alcaldía. Creo que xa se vos enviou, mas tuvestes a oportunidade de ver todos os decretos, todas as resolucións, todo o que se todas as notificacións que por parte da alcaldía se aprobaron nestes, digamos, 2 meses largos. Si algunha cuestión queredes que se explique en particular, pois se procedo, senón, pois pasamos ao seguinte punto. El seguinte punto do día, moción de transporte público presentada por veciños de Boqueixón. Quen de vos toma a palabra? Ben, non será necesario que a lea textualmente, non a... Ben, a filosofía da moción pois é de traspasar ao pleno desta corporación pois a necesidade de mantermos un debate sobre o transporte público, un debate que trascenda o Concello de Boqueixón e que busque pois aliados, se queremos, nos concellos de Vedra, de Touro, do Pino e incluso de Santiago. Eu creo que o problema do transporte público é tanto para nós como inicio de rede como para Santiago co destino de rede, é dicir, todo aquilo que poidamos aforrar na entrada de coches a Santiago, pois Santiago agradecerá. Santiago tamén ten as súas eivas ou os seus obxectivos, pois se a xente se desplaza a residir aos concellos da periferia de Santiago, pero no fondo estámonos beneficiando neste caso todos. E creo que é necesario facelo, por eso recordamos pois houbemos unha clara eiva de que no mes de agosto, cando, bueno, primeiro, que a Xunta de Galicia use o mes de agosto como un período de exposición pública para o transporte público é porque non quere ter alegacións, o sea, porque non lle interesa este debate. Entonces é a primeira crítica á Xunta de Galicia, porque cos temas importantes fai sempre igual, hai que mirar o DOGA do 31 de xullo e do 1 de agosto, onde salen absolutamente todas as cousas que parece que o que se busca é de pasalas por debaixo da alfombra. Cando o mes de agosto é prácticamente inhábil se se quere facer unha alegación, por exemplo, desde un punto de vista técnico, chamar a alguén que controle do tema para poder facer unha alegación. É un mes completamente inhábil. E por eso que con independencia de que saliran a exposición pública do anteproxecto de explotación, de que se presentara, que este Concello presentou alegacións, parecenos que debemos ir a dar un debate un pouquiño máis alá. Entonces, o que propoñemos, pois conxuntamente co Concello de Vedra, que aprobou unha moción
en parte na parte que nos corresponde á zona de abaixo similar, e aprobouse por unanimidade, e a de crear unha rede de transporte circular no Concello, no noso caso desde Ponteulla hasta a Susana, e deixar a Susana ou chegar a un acordo ou intentar chegar a un acordo co Concello de Santiago para facer un aparcadoiro disuasorio para poder deixar ali os coches e enclavar ese punto co transporte público, co transporte urbano de Santiago. E en segundo lugar, pois propoñemos o mismo pois para vertebrar a zona norte do noso Concello, de facelo desde Boqueixón hasta Lavacolla, intentando pois aí coller pois ao mellor o Concello do Pino e facer unha intermodal pois no inicio de Lavacolla para poder usar o transporte ao aeroporto e tamén poder deixar os coches. Por outro lado, que pretendemos tamén é de que a rede que actualmente está explotando Lázaro, que non sei que na explotará a posteriori deste anteproxecto, pois que suba as súas frecuencias. Propoñemos tamén de que haxa un autobús desde Ponteulla hasta Santiago cada hora para poder paliar as eivas que temos de transporte, e propoñemos tamén que se faga que se establezcan unhas paradas, isto tiña por aquí en algún sitio, pois na zona da Gándara. Na zona da Gándara, pois en Sergude hai bastante poboación, e o transporte público podría parar, pois en vez de parar onde para actualmente, que creo que ten a parada ali en frente do estanco, pois parar un pouco máis abaixo e collería a zona baixa da Gándara máis de Deseiro. E poder dispoñer, pois a parte do que xa lle teño dito, de poder arreglar aquela pista que sube po Breixo máis para de Fachar, que está auténticamente destrozada. É unha vergonza ter esa pista así para a entrada de negocios, está totalmente destrozada, pois aparte de poder arranxar un pouco aquelo, pois de poder facer tamén unhas, en colaboración con carreteras do Estado, de poder facer uns pequenos aparcadoiros pois para poder deixar ali tamén os coches e adecentar un pouco pois o que é tanto o lado dunha vía como da outra, porque hai ali zona da carretera bastante amplia, e aparte pois daríaselle un aparcadero tamén ao albergue, a Rosete polo outro lado, e por este, pois, arreglar un pouco a entrada. E creo que, basicamente, pois era a moción que presentamos. Entonces, se din algo, despois xa matizo algunha cousa que me poidera quedar no tinteiro. Si tal, se vos parece, antes de nada, pois leo os acordos, aparte de que nos considerando, pois sí que facemos referencia á alegación que presentou o Concello e á aprobación por parte do Concello de Vedra de facer o aparcadoiro disuasorio na Susana. O que solicitamos é planificar e constituir co Concello de Touro, Vedra e Santiago no lugar da Susana un aparcadoiro disuasorio intercambiador que permita un uso efectivo do transporte público urbano compostelán e interurbano do sur da comarca de Compostela. Planificar e constituir co Concello do Pino, Touro e Santiago no lugar de Lavacolla un aparcadoiro disuasorio intercambiador que permita un uso efectivo do transporte público urbano compostelán e interurbano do norte da comarca de Compostela. Incrementar as frecuencias do transporte de Ponte Ledesma no senso xa alegado polo Concello de Boqueixón. Incrementar as frecuencias do transporte de Ponteulla a Santiago de Compostela establecendo unhas frecuencias horarias de 7 a 10 da noite. E tamén na mesma liña proponse un incremento das paradas á altura da Gándara, Sergude, ambos marxes da estrada N525 co establecemento duns pequenos aparcadoiros. Establecer unha liña entre Ponteulla e a Susana, Ponteulla, Codeso, Vilar, Boqueixón, Sergudo a Susana, permitindo enlazar o transporte a Ourense de Monbús en Ponteulla co transporte urbano de Santiago na Susana. Establecer unha liña entre Boqueixón e Lavacolla, Boqueixón, Gastrar, Vigo, Loure de Lavacolla, permitindo enlazar coa liña entre Ponteulla a Susana en Boqueixón, coa liña Santiago Aeroporto en Lavacolla, e constituir unha mesa de traballo entre Vedra, Touro e Boqueixón, a que se invita a participar ao Concello de Santiago de Compostela e outros concellos afectados do sur da comarca de Compostela, a través dos departamentos de urbanismo, por exemplo, e a colectivos sociais representativos, asociacións de veciños, asociacións de pais de alumnos, colectivos de maiores, etc., coa finalidade de polir e optimizar
e recoller as demandas sociais. Este traballo coordinado permitirá o uso efectivo e axustado ás necesidades reais do espacio proxectado. Por parte do Concello vai a tomar a palabra o portavoz. Moi ben, moitas gracias. Bueno, antes de pasar a debatir a moción, dúas puntualizacións. A pista da que fala vostede que vai ao Breixo, supoño que saberá que non é municipal, que é un terreo afectado por carreteras do Estado, non? Entonces, xa se está traballando nese sentido, non só nesa, senón noutros tramos de carretera que van paralelos á Nacional 525 para solicitar melloras. Non só con carreteras do Estado, senón co ADIF e con outras institucións estatais. En segundo lugar, se vostede ten relación coa Administración Autonómica, incluso coa Diputación Provincial, debería saber que o mes de agosto xa non é un mes inhábil para a Administración, senón que sigue o seu curso ordinario e o seu ritmo de traballo. Con respecto á moción que vostedes presentan, o que fixeron foi copiar a de Vedra, basicamente, ali onde poñía... Bueno, o primeiro que nos chama a atención da proposta que fixeron é O primeiro que me chama a atención é que non lle vou a permitir que me putee no rollo, porque a moción de Vedra foi conxuntamente, redactámosla os dous grupos políticos, mire, tanto de Vocation como de Vedra. Entonces, abstéñase o primeiro que non lle vou a permitir é que me interrompa, que vostede non me interrompín. Abstéñase de facer xuicios de valor sobre eses aspectos, se fai o favor. Eu o que vexo porque non lle vou a permitir. Vostedes o que fixeron... Señor Canaval, ahora mesmo está falando o portavoz do grupo de goberno. Vostedes o que fixeron basicamente foi copiar a moción do Concello de Que Vedra. lle estou dicindo que fixemos a moción xunta? Ou é Non... tonto ou... Bueno, un momentinho. Si vamos a falar hasta ao respeto, entonces... Están faltando o respeto desa No. lei. Ele está dicindo está en turno de palabra o portavoz do grupo do povo. Si o prefiere así. Porque se non vou a ter pensar que ten unha tara. Claro, que non escoito. Creo que hai cosas que sobran, señor Canaval. No, pues entonces aquí vamos a falar todos como se merecen, respetándonos uns aos outros. E creo que esas palabras que usted acaba de decir ahora mismo, creo que están fora de sitio. Pido disculpas por elas, pero ese tonillo do seu portavoz non o soporto. E pido disculpas por elas. Bueno, insisto, eu a vostede non me interrumpín. Vostede xa me interrompeu dúas veces. Se vostede quere repensar as súas palabras ou pensa que non debe estar aquí ou, bueno, non o sei, señor Canaval, eu xa sei que isto se está gravando e que vostede ao mellor ten aspiracións a humorista ou ao club da comedia. Creo que isto non é o entorno adecuado. Entonces pídolle por favor que non me interrumpa. Eu a vostede non me interrumpín. Entonces, se partimos do respeto, pois creo que nos entenderemos mellor. Entonces, vostedes presentan agora unha moción. O primeiro que nos chama a atención da moción que vostedes presentan é que agora que non está o partido amigo no Concello de Santiago, vamos aquí a exixirlle unha serie de cousas ao Concello de Santiago. Non sei se é que non está o partido amigo ou o partido do amigo gobernando en Santiago. Entonces agora acordounos o transporte metropolitano xusto despois das eleccións municipais. Eso é a primeira cousa que nos chama a atención. E despois presentan vostedes unha serie de propostas pois pouco estudiadas, ás veces incluso incongruentes. Por outra parte, direille que non recibimos do Concello de Vedra ningunha comunicación con respecto á creación de mesas, nin nos comunicaron que tomaran ningún acordo en pleno, nin nada de nada, e fai 2 meses que se aprobou isto no pleno de Vedra, o 30 de setembro, concretamente. Mire, preocupáronse vostedes de saber, de informarse das frecuencias que ten o transporte público no eixe Ponteledesma, Campo Rapado, o Forte Serude,
para propoñer un intercambiador na Susana, nun terreno que non sabemos cal é, se vai a ser do Adif, se vai a ser de carreteras do Estado. Propoñemos crear unha mesa. Preocupáronse vostedes, agora sí que me pode responder, preocupáronse vostedes de mirar as frecuencias que ten o transporte público neste... Temos feito unha proposta no pleno de Xaneiro, onde estudiábamos as frecuencias e onde... Temos feito unha proposta no mes de Xaneiro en moción, que se aprobou por unanimidade deste pleno, onde facíamos un estudio das frecuencias actuais e máis dunha petición de incremento de frecuencias. Ahora mismo, a verdade, se me di no mes de novembro, se sabemos cales son as frecuencias, se non son iguales que as de Xaneiro, non miramos. Bueno, moi ben. Non lle vou a preguntar que me diga de 0 a 10 cantas son, non vamos a facer desto un concurso. Pero, bueno, creo que as propostas e as mocións hai que motivalas un pouco máis. Non se pode vir aquí, engadir donde poñía Boqueixón, Vedra, Santiago, engadir Touro donde nos interesa Touro, engadir o Pino donde nos interesa o Pino. Non sabemos o número de pasaxeiros que leva cada liña, non sabemos a demanda real deste servicio que hai, do intercambiador, non sabemos se os veciños de Sergude se sirven polo eixe este que falábamos de Ponte Ledesma, Campo Rapado, Forte, e os veciños do sur de Sergude se sirven polo transporte metropolitano que teñen na Susana, etc. etc. Bueno, son 11 as frecuencias que hai neste eixe. Polo Forte pasan 11 autobuses pola mañán entre as 7:30 e as 11 da mañán. 11. Voulle dicir os horarios, porque eu sí que me preocupei de mirar. Mire, pasa un a 7:30 minutos, outro a 7:40, outro a 7:55, outro ás 8:06 minutos, outro ás 8:46 minutos, outro ás 9:05, outro ás 10:27 e outro ás 11 da mañá. 11 autobuses en 4 horas. Polas dúas líneas, non? Polas dúas líneas. En total, 14 frecuencias diarias. Entonces, e de volta? Pois de volta teño os datos aquí tamén. Salen de Santiago, pois mire, Lázara sale ás 10, á 1, ás 14:30, ás 17, ás 18:30 e ás 19:30. E Mosquera sale ás 13 e ás 14:30. Esas son as frecuencias. Entonces, non sei se vostedes o que pretenden é que a xente que veña neste autobús o colla no Forte, se baixe na Susana, monte no autobús urbano da Susana, se vaia en coche hasta a Susana, deixa ali o coche nun aparcamiento de Adif que non sabemos se dispón dos terrenos, non sabemos cales son os plans que ten o Adif neste sentido. A proposta, sí, é moi bonita e todos estamos de acordo en que canto mellores sexan os servicios de transporte para os veciños de Boqueixón, pois mellor nos irá a todos. Poderemos reter máis población ou incluso podemos incrementala. Pero eu creo que hai que facer unha proposta pois con algo de motivación. E non quero cabreala a vostede, pero non se pode coller unha proposta do Concello de Vedra, añadirlle as cousas que nos interesan e decir, vámoslo a aprobar porque aprobaron en Vedra por unanimidade. Entonces, como vostede pois agriou un pouco este discurso sin motivo, repítolle, mírese un pouco, mire vostede no tono no que ven estes plenos. Aquí ten habido plenos así de moita discusión. Agora, ao tono que chegou vostede eu nunca o vin. Levo seguramente tantos plenos nesta corporación como a vostede. Entonces, nese sentido fágase mirar. Con respecto á moción, pois cando vostedes presenten unha moción motivada e traballada e fundamentada, contarán con o noso apoio. De momento non van a contar con o noso apoio. Ben, pido disculpas polo tono porque parece que é o único que interesa. Sí, é moi bonito, pido disculpas, falar, pido disculpas e ademais retiro o que dicen. De todas formas, sigue insistindo, o sea, sigue faltándonos ao respeto, porque pode creerme ou non, é que me resbala. Realmente resbala o que usted crea. Pero sigo insistindo en que foi un traballo conxunto que fixemos co Concello de Vedra. Co Concello de Vedra non, con un dos grupos do Concello de Vedra. O que fixemos. O do ter goberno amigo en Santiago realmente non o entendo.
porque aquí entre este grupo hai militantes do Partido Socialista. Non entendo a que ven eso. O sea, usted veu aquí a insultarme e vamos a retirar ademais a moción, pero quero deixarlle claro unha cousa antes. Dixen ao principio que queríamos iniciar un debate, e creo que o noso traballo non é mirar os terrenos do Adif, nin ir subirnos aos autobuses e decirlle que queremos máis frecuencias. Estamos iniciando un debate, queremos iniciar un debate porque nos parece que o transporte público é fundamental. Entón facemos unha serie de propostas que non teñen por que ser. Habrá algunha das propostas que poñemos, e xo digo de antemán, de que son inviables desde o punto de vista económico, non desde o punto de vista social. E o que queremos é abrir un debate, e o que pretendíamos con esta moción non estudiada é vertebrar o territorio. E creo que queda bastante claro que queremos vertebrar o territorio, todo o territorio deste concello. E vostede menosprecioume, nos vamos a retirar a moción, esperamos que este pleno pois traballe, porque levamos ofrecéndonos aquí durante os últimos 5 anos para facer un debate do transporte público que nunca chegou. E non se preocupe que se vostedes non inician ese transporte, tamén lle digo que somos 4 concelleiros, temos 3 plenos que podemos convocar ao ano e un deles vai a ser do transporte público, nada máis. Moitas gracias. Mire, unha cuestión. E podemos intentar, en vez de empezar a planificar determinadas cousas e constituir unhas mesas de traballo, invitar a Vedra, invitar a Santiago, e nós, con xente do noso grupo, do vosso grupo, e de quen Vedra e máis Santiago consideren, para tratar de empezar a valorar eso, o tema dun aparcamento disuasorio na Susana. Pero realmente temos que, antes de empezar con fazer iniciativas e tal, temos que tratar de conseguir donde, e entón falando con eles, tratar de levar a cabo ese tipo de iniciativa para poder ter unha zona, digamos, boa para aparcar ali no entorno da zona, que é realmente onde se está usando onde se pode crear esa bolsa, que é onde nos sirve para Boquexón, para Vedra e incluso para Santiago, se sirve para os fins de evitar que tantos coches entren en Santiago para aparcar. E que nos parece que se está usando. Bueno, nos vamos a retirar esta moción. É solamente un punto. Sí. No, pero nos vamos a retirar a moción e agradecemos isto, pero é que como vamos a fiarnos do equipo de goberno cando non somos capaces nin de reunirnos nós, de chamar a outros concellos? A nós parecenos ben, pero se queren, pois quedamos un día e discutimos as necesidades que poida haber do transporte público. A nos parecenos perfecto. Non discutir, falamos. Discutimos incluso acaloradamente, e creo que poden salir cuestións, pero xa dixen ao principio, e realmente é que non entendo, porque me enerva, e pido outra vez disculpas, enerva-me o seu portavoz, porque veo a provocarme. E segueu, acabou a súa intervención provocándonos. O sea, de que estábamos copiando, de que estaban facendo plagio. O euno, non? Varias veces, non? Aquí, vamos a ver. E por eso, e pido disculpas e quero retirar aparte todo o que dixen quero retiralo do rollo, queda grabado, pero retiro todo o que dixen. E pido disculpas por eso, pero vamos a falar das cousas e vamos a falar das cousas e iniciar un debate. E creo que non é o noso traballo pois ter que ir ao Adif a mirar se podemos usar eses terrenos. Aparte uns terrenos do Concello de Santiago, pois claro, pois estamos iniciando un debate. Temos que falar cos concellos afectados e teremos que ir todos a Santiago. E terán que ser os alcaldes, non vamos a ir os da oposición. Pero da oposición poderemos lle decir cales son e poderemos consensuar liñas. E é moi importante. E se van 3 concellos ao Concello de Santiago non é igual que se vai un. Ou se vai unha persona da oposición. E eu creo que o tono que estuvo moi ben, o do seu portavoz, pero creo que o que dixo, pois que tamén debería ter cuidado e debería mirarse tamén o rollo, porque vimos de boa fe aquí, non vimos as cornas. Creo que todo, por un lado, por outro tamén, algunhas cousas sobran. Entonces, vamos a tratar de seguir falando e chegar a podemos ser acordos en canto ao tema do transporte metropolitano, porque creo que nos interesa tanto a vos como a nós, e sobre todo que a quen interesa aos veciños de Boqueixón. Retiramos a moción e intentamos... Perfectamente. Pasamos entón aos rogos e preguntas. Vamos a ver, estamos falando tanto con a secretaria como entre nós o tema de preguntas e de rogos.
podelos facer dicindo que é un rogo, que é unha pregunta, e que sobre todo as preguntas van a contestar podendo ser nun próximo pleno, porque hai cousas, se se presentan as preguntas con tempo, podemos contestar en pleno. Se non as podemos, hai cousas que eu igual podo contestar, pero a mí eu tamén me equivoco. Entón hai veces que é mellor, se crees que algunhas preguntas se contesten no propio pleno, pois presentalas con unha semana de antelación, mira, queremos preguntar por isto. Entón se contestará no mesmo pleno, pero se non, quedarían para o pleno seguinte. Parece vos ben? Pues, intentaremos preguntar por escrito. O que sí que hai algunhas cousas así evidentemente, eu por miña parte, se as cousas que poida contestar, bueno, tratar de contestar, pero moitas veces, cando un quere contestar demasiado, posiblemente moitas veces meta pata. Entonces, a veces é mellor contestar como se teño que pedir información a quen sea, se as respostas van a ser moito máis correctas e moito máis claras e concisas. Vale, podo facer, eu teño algunhas, eu creo que é fácil. Saben que presentei o 18 de setembro en nome do grupo de veciños pois unha pregunta e máis un rogo, se pode decir, sobre as obras realizadas no campo da Feira del Estedo. Fixo algo o Concello con relación a isto? Iba a estenderme no rollo, pero digo, se fixo algo, se se vai a facer, por un lado, cal é a situación. E se é verdad que me mandaron, como o 18 foi cando fixen a pregunta, o 16 mandaron un expediente completo, pero bueno, un expediente que tiña as tramitacións administrativas que se fixeran. Evidentemente, hai un expediente no cal se pideu, fixo unha comunicación previa que se iba a facer unha determinada reforma nun local ali no campo da Feira del Estedo. E conforme esa declaración previa, foi todo correcto para unha liquidación de tasas según o presupuesto que tiñan, e iso é o que hai. Entón, agora, no momento en que se comunique, bueno, hai envióse esa documentación a vosso grupo. Entonces, agora, o seguinte paso é, no momento en que comuniques que as obras están rematadas, terá que ir ao servicio, neste caso a arquitecta municipal, comprobar se realmente o que se fixo coincide co que se puxo na declaración de comunicación previa de obra ou de comunicación de obra para valer. Se non coincide, pois habrá que tomar digamos, pois as medidas oportunas que marca a lei. Vale. O sea que non se fixo aínda de momento, non temos non se comunicou por parte neste caso de quen iniciou esas obras unha comunicación dicindo se están as obras rematadas. En todo momento que as obras estén rematadas será a arquitecta municipal que vai a comprobar se adaptan ao que se plantexou. De acordo, outra das cuestións que eu creo que pode responderme é sobre o da depuradora de Gastrar. Sabe que no mes de xuño se presentou neste Concello pois un escrito coa asinatura de máis de 30 veciños de Gastrar, porque non estaban de acordo coa ubicación da depuradora. Non vimos que se lle contestara nada e entonces queríamos saber en que situación está ese tema, porque sí que sabemos extraoficialmente, porque nunca, bueno, a forma de actuar do equipo de goberno do PP nos realmente non a compartimos, porque se convoca a xente a golpe de telefonazo sendo concelleiros e non se levanta acta de ningún tipo. Nós non compartimos eso, por eso temos que preguntar. Sei que tuveron con algún veciño, non sei con cales, pero con algún deberon estar, e chegaron a algún acordo que tampouco sei cales son. Eu creo que esa forma de actuar que se debe erradicar daqui. Cando alguén convoca unha reunión, debe convocala por escrito, non a golpe de teléfono, e debese levantar non unha ata, pero si facer unhas anotacións para estar todos enterados, porque vai ali en nome do Concello, non vai a título personal. E iso pasa aquí. Sí. Como que convocamos a quen? Non sei se convocaron a alguén, se falaron con alguén ou chegaron a acordos con alguén. A mí dixeronme que algo avanzado había, pero tampouco hai que... Sí. Pois eu por eso pregunto, non vamos a ver, non foi así. Realmente non houve unha reunión dos veciños, no momento que estaban medios encrespados chamaron ao alcalde. Vale. E hai algún avance nese tema? E tamén preguntar por que non se responden as cousas, porque cando che chega un escrito, eu creo que por cortesía hai que decirlle que chegou o escrito e
En breve le contestaremos. Cando menos eso, hai que ser un pouco corteses no rollo, non esperar aí un ano tras ano sin saber, a ver se xa meto doblada ou se xa meto inteira, non sei. Perdón pola expresión, que non... Digo que hai que ser un poquinho, non, eu creo que o rexistro debe funcionar de outra maneira, non? Se chega algo, a mí se me chega algo, eu intento contestalo. E se non podo contestalo no momento, por dicirlle, bueno, atenderemos o rollo, en breves recibirá a información. Por eso pregunto, que non... Os acordos do momento son chegou un acordo para ver buscar unha solución que sea por parte do Concello asumible e por parte dos veciños tamén. Entonces vai ser buscar unha solución técnica tanto para ver se realmente o sitio é idóneo ou é o idóneo e casi en caso de que realmente non o sexa, casi sería unha ubicación asumible por parte nosa. Entonces debemos de manter unha reunión, ter un técnico nese tipo de obras para explicarles aos vecinos si vai a ter algún tipo de onde está ahora mismo, si vai ter algún tipo de presuicio para eles, tanto sea a nivel de cheiros como de outras cosas, e se sería factible ou non cambiarla para outro lugar. Entón, en principio, eles están de acordo con eso, de escoitar a persona. Entón vamos a que a empresa, neste caso de ingeniería e estudio técnico, nos veña un técnico e incluso farán onde levarlos a algún sitio, ver unha depuradora dese estilo no medio dunha plaza dun pobo como é de Umbría, que realmente non ten ningún tipo de presuizo. Entón, a ver se así conseguimos que realmente que se manteña onde está, que é un sitio que non quero que non lle molesta a nadie, pero vamos, eso vai ser un momento que ora antes, vamos, supoño que será antes de acabar o ano facer eso. Vale, gracias pola resposta, sabemos algo. Outra das cuestións que quería trasladar foi unha pregunta que trasladou aquí Iván no pleno pasado, e eu que estuve escoitando e vendo a videoacta, non me quedou nada claro o que responderon, ou se realmente chegaron a responder algo, e tiña que ver coas sinais que colocou o Concello a través dese proxecto de sinalización ao lado do portugués. Hai unhas señales que desapareceron o día despois de poñelas, estaban tiradas detrás do caseto. O que pasa é que non debo ter batería xa, pero teño aquí unhas fotos das sinais tiradas detrás do caseto de Rodiño. E entonces era para preguntar se o Concello fixera algo ao respecto, porque supoño que se eu me dedico a quitar señales, pois que cando menos me diredes de que non quite señales, non? Ou que denunciaredes o roubo de señais ou tal, non poderemos quitar sinais. Se eu te vexo a ti arrancando as señales e se queres ti, pois evidentemente vou ir a decirche, mira, non o fagas. Pero supoño que habrá que denunciar, non? Quitaron as sinais, supoño que habrá que denunciarlo na Guardia Civil, non? Supoño que será o procedemento, non? E se os proviches tamén, porque non están as señais, que investiguen quen puido levar as señais. As señais xa lle digo, teño unha foto e mañán mando ya de que tuveron tiradas detrás, non sei se usted as veu. Unha puxineu outra vez de pé, pero aos 10 minutos é que xa volveu a estar desaparecida. Pois eu supoño que habrá que non, sí. É que non, é que se non estamos dicindo que calquera veciño que lle estorba unha sinal, entonces eu vou a coller na carretera diante da miña casa e pinto para poder salir para todos os lados. É que lle parece que estamos incitando se se poñen unhas sinais, supoño que serán para estar esas sinais. As sinais, independentemente das sinais, o que prima tamén é a sinalización horizontal. Entón, en principio, o que estamos traballando é que a Guardia Civil vai facendo unha visita deseñando por ali e os vigos se inculpan esa normativa, pois que porque vai nos a sancionar igual porque están aparcados en zona amarilla. Entón, realmente, que sí, eu non digo que non aparcan ou deixen de aparcar, digo que se desaparece, que non nos pasa aquí como o Jasoi, cando desapareceu o Jasoi do Concello, desapareceu e parece que foi... Parece que estamos incitando aos veciños de que poden vir buscar o Jasoi ao Concello. Sí. Se realmente alguén rouba algo ou se quitan os sinais, pois habrá que denunciar os casos, non? Eu supoño, ante a Guardia Civil, supoño que será ante a Guardia Civil. Porque aquí non temos outro, non. Entón, pero habrá que denunciar os casos, é patrimonio público, non? Nadie se pode dedicar, desaparecen unhas sinais, non facemos nada. Pois iso foi a impresión que me dou da resposta que lle deron, e se non, miren a videoacta do pleno pasado. Pagan algo no rollo. Na historia, pero non parece normal. Queríamos queixarnos tamén da convocatoria dos plenos, porque son cando cadran e non cando tocan. Dá unha sensación así de que estamos nunha situación de interinidade tamén todos os concelleiros.
E facer o chamamento pois para que se limpie unha pista que hai na igrexa xusto ao lado da casa de Héctor, do señor Héctor, sabe? Hai unha pista que se mete pro monte, si é unha pista de monte, pero xusto ao lado da casa de Héctor só faltan os monos. Porque por ali non dá a pasar, é unha toxeira que ni no demo. É peligroso, está... Como é unha pista municipal, entendo que o Concello debería facer a roza o antes posible, porque ten peligro tamén de incendios cando toque. Ora non arde, non? Pero... Xusto ao lado, non, Héctor o que tanto, arriba do palco que está ao lado de Pedro, do irmão de Pedro. Sabes, a casa de Héctor que traballou na vía. Estuveron estes días... Pois xusto entre a casa de Héctor e a de Castro, o sea, indo cara a de Castro, a pista que se mete que é xusto ao lado da casa. Eu estuve en ali, queixouse... É un camiño, Sí, é un camiño de monte, sí, pero cando menos a entrada do camiño... Quen se queixou? Que? Quen se queixou ele? Dixo mo Héctor un día ali, dixo, aquí faltame... Dixo, para que rozar un pouco. Sí, pero o que ten que rozar tamén é... Agora ten rozado e cortou toda a madeira que tiña para atrás, que era dele. Entón, agora, en principio, podese traballar aí algo. Porque hasta agora tampouco non se podía, porque realmente era todo o que había ali era dele. Pero o camiño hai que preparalo, pero ese camiño é complicado. Pero ainda que non se prepare cando menos cortar, o toxo, porque realmente... Non, ora o camiño non ten toxo, porque agora se toveron... Se non o tería agora, porque eu mirei no... hai dous, cando foi o pleno anterior. E aquelo estaba, máis teño tamén as fotos feitas. Ensilou Nilo, que vai sair por ali abaixo. Aí pasa por ali. Entón se quedou, o camiño se quedou ampliado, e depois a parte de para arriba se cortaron a madeira toda. Non é que estuvera intransitable, digo, era un peligro porque había unha maleza ali, parecía unha toxeira a que había no medio do camiño. Por último, pola miña parte, era pois preguntar ou facer un chamamento a ver cando nos van a ingresar a asignación a grupos e como vamos a facer agora, porque temos a asignación a grupos sin ingresar pendente do ano 2017 e do 2018 e estámoslo acabando. Avanzouse un pouquinho que xa se fixa para Perdón, 2018 témoslo pendente, perdón, que dixen 2017, 2018 témoslo pendente, e ademais creo que o temos pendente os dous grupos. Sí, temos dous. E o que vai deste ano. Entón, gustaríanos saber, porque nós temos que planificar, porque cos cartos da asignación a grupos nós facemos algunha actividade, e entón necesitamos saber cando nos van a ingresar e máis como xustificalos, porque antes facíamoslo así dunha maneira un pouco lasa e, bueno, non sei como vai a ser o procedimento. Entón, gustaríanos que no tempo máis corto posible, pois que facer unha aclaración sobre este tema. Teremos que falar un pouco entonces coa señora secretaria a ver si como cree ela conviente a xustificación. Onte fixo o ingreso do que estaba pendiente por asistencias a plenos e comisións, e a ver se podemos, ora está un poquinho, está unha funcionaria tamén de baixo, entonces está un poquinho máis atarefada, entonces a ver tamén podemos ver como podemos argallar. No, pero cando menos saber é como se pode justificar. Sí, saber como a que nos temos que ater a hora da xustificación e saber como nos van a como se ingresan esas cuantías. Perfecto. Vale, empezaba entonces. Sí. Empezó con as preguntas. Vamos a ver, o grupo de veciños levamos 4 anos e medio solicitando un local no Concello para realizar o noso traballo político. Primeiro tivemos un non por resposta, posteriormente dixésenos a ver se era posible, máis tarde o alcalde asegurounos que antes de terminar o ano 2018 miraríase de asignarnos algo. Precisamos un local para realizar o noso traballo xa temos algún asignado, xa sei que a pregunta é moi repetitiva, pero como levamos 4 anos e medio, pero ahora xa teremos algún asignado, non? Un espacio... A eso contestaremos por escrito.
Deben hacer ben estudiado, porque despois de 4 anos e medio. Bueno, vamos a ver a seguinte, entonces. A seguinte é sobre a limpeza da finca da Reitoral do Oural. Non se fixo limpeza, o sea, desbrazouse ali un pouco, pero está, bueno, xa se ve como está. A ver, supoño que cando se lle manda a limpar aos veciños, se lles manda a cortar, se crea a veces un mal ambiente entre os veciños, porque, bueno, porque a lei está como está, é verdad que a lei é aquí, pero supoño que a Reitoral, un palacio, que a iglesia, non se terá tanta consideración, non? Creo que falaste ti co párroco de... Eu non falei co párroco para nada, para nada. Alguén foi falar con el, alguén supoño que sí que foi falar con el, que chegou a mensaxe moi rapidamente, pero eu non, eu non. No, sin limpar sigue. El non a vai limpar, Entón habrá que tener... Tuvemos unha reunión no arzobispado por outros temas e dixeme que tiñan que facerse cargo, tiñan que limpiar as súas fincas, a todos as rectorales, porque realmente non é cuestión do Concello, esas fincas son fincas privadas, claro. E teñen que eles asumir ese coste que lle paguen a quen queiran e que o fan. Evidentemente, eles prefieren que vayan os veciños que yo limpen de rococó, evidentemente. Sí, xa. Pero non mo dixeron así, vamos. Eu tamén prefiero que me veñan os veciños facer o traballo. E o señor cura da parroquia dixo que ele non daba feito, porque ten de moitas parroquias, entón non dá feito o traballo. Pero non será problema noso, non? Ai, non. Noso, quero dicir... É un problema da veciñanza, evidentemente, dos que viven ao lado, sobre todo, desas casas. Bueno, pois pues, requeriríamos por escrito para que ao arzobispado para que fagan a limpeza. Igual que se fai co gasto dos veciños. A verdade é que igual que se fai co gasto dos veciños. Vale, bueno, pois pues agora vamos aquí con outra cousa. Queríamos desde o grupo de veciños facer mención ao bo traballo feito desde o CIM na primeira xornada de sensibilización en violencia contra a muller. Somos sabedores de todo o traballo previo que se tivo que facer para organizar estas xornadas, esperamos que haxa máis, xa que son tan necesarias para visibilizar esta cruel realidade e, sobre todo, para responsabilizar a toda a sociedade na erradicación deste problema. Queremos dar as grazas desde aquí ás 3 mulleres supervivientes desta violencia, Saladina, Noelia e Emile, que compartiron con todos nós os seus desgarradores relatos. Mulleres valentes que souperon poñer fin a unha vida que non merecía a pena vivir así. Tamén as profesionais que interviron, a xente policial e a abogada, e as xóvenes artistas, Sofía, Sara e Marina. Non podemos mirar para outro lado cando todo isto está ocorrendo tan preto de nós, entre nós. Todos somos responsables e todos podemos loitar para erradicar a violencia de xénero. Gustaríame, bueno, como todos estamos implicados neste problema de difícil solución, non poñemos a veces moito empeño en solucionalo, e sobre todo de cara á xuventude, gustaríame ler un artigo de Octavio Salazar publicado o Día Internacional contra a Violencia de Xénero, porque é moi ilustrativo. Un pouco largo, pero bueno, non pasa nada, non? Querido Abel, en apenas 2 días cumplirás 18 años y te convertirás en ciudadano de pleno derecho. Legalmente habrás superado la minoría de edad, aunque yo sé que todavía en muchos aspectos sigues siendo un niño hombre que tiene la gran suerte de vivir en un país democrático, en el que una Constitución te garantiza los derechos fundamentales y en el que nos ha costado mucho consolidar una sociedad pluralista, esa que ahora algunos están poniendo en peligro. Nunca olvides que tus bisabuelas vivieron en una España en la que no podían votar, ni que tus abuelas tenían un DNI en el que decía que se dedicaban a sus labores, ni que tu madre, incluso tu madre, tuvo que pelear mucho para dedicarse a lo que a ella siempre le apasionó. Deberías tomar conciencia de hasta qué punto tú, yo, todos los hombres, somos responsables de la continuidad de una cultura que devalúa a las mujeres. No pierdas de vista que has tenido la suerte de nacer hombre, y eso todavía hoy te convierte en un sujeto privilegiado,
y que nunca va a sufrir la violencia que son producto del machismo. Justamente por eso, ahora que cumples 18, deberías tomar conciencia de hasta qué punto tú, yo, todos los hombres, somos responsables de la continuidad de una cultura que devalúa a las mujeres, que las hace víctimas de una opresión estructural y que nos sigue considerando a nosotros como los reyes de los países, de las casas y de las calles. Una cultura que genera desigualdad y violencias, múltiples violencias, las que hacen que la mitad femenina de la humanidad esté permanentemente en riesgo, viva con miedos y tenga muchos más obstáculos que nosotros para ejercer la plena ciudadanía. Espero que tú, como hombre ya legalmente reconocido como sujeto político, tomes conciencia de que nosotros somos el problema, no tú ni yo de manera individual, pero sí una masculinidad que sigue siendo educada bajo la ley del dominio y que entiende que las mujeres son seres permanentemente disponibles para satisfacer nuestros deseos y nuestras necesidades. Tú mismo, aunque me digas y repitas que no has visto porno en tu ordenador, has ido creciendo con un imaginario en el que las mujeres están cosificadas, reducidas a objetos sexuales, de la misma manera que como tales aparecen en la publicidad o en los vídeos musicales que ves en YouTube. Nosotros, por el contrario, seguimos siendo los reyes del mambo, los machotes musculosos y poderosos, los que con apenas unos euros podemos tener a nuestra disposición todos los orificios de los cuerpos femeninos en los prostíbulos de las afueras de nuestra ciudad. Este año, que ya está a punto de terminar y en el que tú, querido Abel, has vivido tantos cambios en tu vida, en este país hemos llegado a la cifra de 1000 mujeres asesinadas por hombres. Nunca olvides que eso significa que ha habido 1000 hombres asesinos. A estas alturas de año, 52 más. Y que esos hay que sumar los miles que han maltratado y maltratan a sus esposas, a sus novias, a sus hijas, a sus compañeras de trabajo. El único rasgo que comparten todos ellos es ser hombres y participar, como antes te decía, de una cultura que a nosotros nos da el poder y la palabra, y a ellas el silencio y la sumisión. Es el momento de que rompamos los silencios cómplices. Demos un paso al frente y actuemos también políticamente para acabar con el machismo, con la desigualdad y con las violencias. Es el momento, pues, de que nosotros, tú también, Abel, rompamos los silencios cómplices, demos un paso al frente y actuemos también políticamente para acabar con el machismo, con la desigualdad y con las violencias. Eso pasa por renunciar a comodidades y a privilegios, por convertirnos en militantes, hombres igualitarios, y por reconocer de una vez por todos la equivalencia de hombres y mujeres, seres ambos que debemos compartir de forma paritaria poderes y autoridad, derechos y responsabilidades, espacios y tiempos. Y eso pasa también, querido hijo, por desaprender el machismo que llevamos dentro, por la reconciliación con las emociones y con los afectos, por la asunción personal y colectiva de la ética del cuidado como herramienta con la que construir un mundo más habitable. Espero además que ahora que vas a tener el derecho de votar y elegir a tus representantes en las instituciones públicas, tengas muy claro quiénes apuestan por la igualdad y quiénes pretenden volver a un pasado de desiguales, quiénes tienen en su programa una agenda auténticamente emancipadora y quienes pretenden mantener como dominantes a quienes siempre tuvimos el mando, que no te engañen con promesas falsas, ni con eslóganes viscerales, ni con la retórica propia de salvadores de la patria, que finalmente solo quieren salvarse a sí mismos. Corren malos tiempos para la igualdad, para la justicia social y para la continuidad de las conquistas que en este país hemos tardado siglos en alcanzar. Unas conquistas que no nos podemos permitir que nos arrebaten, y mucho menos ellas, tu madre, tus compañeras, tus amigas, tu prima Lucía o esa chica de la que te has enamorado y a la que espero que nunca quieras poseer, controlar o dominar. Ahora más que nunca es necesario que hombres como tú den un paso al frente y demuestren que la verdadera patria no tiene que ver con las banderas, sino con la realidad de los derechos humanos vividos y compartidos. Agarrémonos a la esperanza verde y violeta, o sea, ecofeminista, que es la única que hará posible el futuro de este planeta. Espero, pues, querido Abel, que en estos próximos 18 cumpleaños
celebres todas las puertas que te abren y al mismo tiempo seas consciente de las mayores dificultades que sufrirán para atravesar esas puertas y solo por el hecho de ser mujeres, las chicas que al mismo tiempo que tú celebren los 18. Eso tan simple y difícil al mismo tiempo es lo que se llama tener conciencia de género. Ojalá tu madre y yo hayamos conseguido que la tengas y que la conviertas en acción política, una acción política transformadora, que sí, no te avergüences de decirlo, no lo escondas con otros términos, se llama feminismo. Un tsunami que no lo olvides nunca, pues el que hizo posible que tus abuelas votaran, que tu madre se convirtiera en atleta o que en tu clase de la universidad hoy haya más chicas que chicos. Un tsunami que hoy más que nunca es necesario para acabar con las violencias machistas y con los políticos y con las políticas que nos dicen que coser empodera o que las mujeres carecen de derechos sexuales y reproductivos, porque todos esos discursos, querido Abel, también son una forma de violencia contra las mujeres. Agarrémonos a la esperanza verde y violeta, o sea, ecofeminista, que es la única que hará posible el futuro de este planeta, porque el feminismo, no lo olvides nunca, no es una guerra contra los hombres, sino una batalla inacabada contra el patriarcado y el machismo, una propuesta de emancipación y sostenibilidad. No olvides nunca que nos va la democracia en ello, pero también las vidas de millones de mujeres y niñas del planeta que hoy, por el hecho de tener clítoris y no pene, siguen condenadas a vivir en el filo de la navaja. Luchemos, tú, yo, todos nosotros, aprendices y cómplices de las compañeras feministas, por ese mundo en el que ojalá algún día, noviembre, sea solo el mes de tu cumpleaños. Con ternura, tu padre. Escrito por Octavio Salazar y dirigido a su hijo y a todas las mujeres. Bueno, paréceme que, no sé, ya un pouco longo, pero que bastante ilustrativo. Vale, por mí nada máis. Moitas gracias, Paisa. Bueno, seguindo co tema que desarrollaba Mari Carmen, nós desde o noso grupo propoñemos que nos unamos ao proxecto En Negro contra a Violencia, que é unha acción colectiva de sensibilización social contra as violencias machistas, que xurde no ano 2015 en Compostela, e que foi medrando e involucrando a cada vez máis concellos, sectores e institucións. Os concellos, empresas e asociacións que se adhiran deben ter un compromiso político e técnico para espallar a acción e mobilizar a poboación e os agentes sociais e económicos para tinguir de negro as vilas e cidades galegas. Para ello deberán asinar un documento de adhesión á campaña En Negro contra as Violencias. Moitos dos concellos da nosa contorna xa están, Vedra, Ames e todos estes xa están. E nós creemos que Boqueixón tamén debe formar parte e comprometerse con esta acción colectiva para, entre todos, loitar contra esta lacra que é a violencia machista, que nos mata polo simple feito de ser mulleres. E despois teño unha pregunta que, como ben decía Xavi antes, aquí as reunións parece que se fan sempre a golpe de telefonazo, entonces vémonos obligados a preguntar. Parece ser que no mes de outubro o señor Canaval se estuvo reunindo cos veciños dos edificios del Estedo. Non sabemos cal é o motivo nin a que veciños, porque eu son residente nun dos edificios del Estedo e a mí non se me convocou para nada. Entonces quería saber que se tratou, se é algo que ten que ver co Concello, se é algo personal, se que é, porque nós pregúntanos e nós debemos ofrecer respostas tamén. Bueno, eso vais por respostar por escrito con todo o que se tratou nesa reunión por parte neste caso do señor Canaval. Entonces hai actas ou hai algo? El vai vos a contestar por escrito. Vale, perfecto. Pola miña parte nada máis. Boa tarde a todos e a todas. En primeiro lugar, quero simplemente dicir inicialmente que hoxe, día 27 de mañá, día 28, a atención primaria está de folga. Entonces eu desde aquí apoio a folga nese ámbito, no meu ámbito. Ben, en canto a rogos, vou ser reiterativo, sei que
que a veces pode ser un poquinho pesado, pero se non se cumpren, pois hai que ser así, non? Para que dunha vez se fagan. Entón, o primeiro rogo sería a limpeza de cunetas en todo o noso concello, non? Non serve con só limpar unhas, cando se chaman, de vez en cando se encharcan, é dicir, hai que ter unha planificación, non? Non sirve aquelo de que dicía o exalcalde, temos un plan organizado, planificado, bueno, non hai ningún plan, é dicir, non me serve que cando un chama para limpar unha cuneta porque está encharcada se lle limpa nese intre, non, hai que ter unha planificación diso, hai que limpar progresivamente, non nesta época, lóxicamente, a lóxica o que nos di é que non se limpan nesta época do ano, senón que se limpan en épocas pois estivais, primaverais, etc., non? Para ter un pouquiño de previsión e despois non hai máis problemáticas neste senso, non? Outro rogo sería a limpeza do lavadeiro da zona do campo de Pousada. Limpáronse os da contorna e deixouse ese, non sabe ben por qué. Teño fotos, despois se quere, cando remate o pleno podo mandarlle unha foto. É dicir, límpase o que está próximo á casa de meus pais, límpanse outros, pero ese non se sabe ben por qué. Chamanlle a zona do campo, sí. Está ao lado da casa de Xacinto, Bernardo e todo iso. Entonces, esa zona hai hierba, silvas... A ver, escoita, eu este ano por menos creo que entendíamos que estaban todos feitos, porque non se discriminou a ningún por ningún lado. Eu teño unha foto de hoxe. Bueno, eu non che digo que non, pero eu creo que este ano que se fixo bastante esforzo no tema de limpeza de lavadeiros, de todo ese, entón creo que se quedou algún, pois, Sí, quedou ese lavadeiro, sí. E despois, insisto, na limpeza da finca que era de Gondar, que sigue estando igual. Non sei se por parte do noso Concello se lle mandou algún requerimento ao banco para que fixese unha limpeza dela. Cal é o prazo, cal é o marxe que se lle dá, e se non se limpa, pois terá que ser o noso Concello de forma subsidiaria o que limpe iso e lle repercuta o gasto a ese banco. É tan simple como iso. A pesar de ser un banco, pois é unha entidade xurídica, pois que, bueno, como unha persoa física, pois ten que responder ante este tema, non? Outra cuestión que me formulan os veciños da zona sería o arranxo da pista que vai da Corna á Igrexa de Pousada. Cando se vai a iniciar o arranxo, porque, bueno, leva programada esa pista, pero xa fai que non se sabe nada diso. Entón era porque ten bastantes baches, entón, bueno, para coñecer un pouquiño neste punto, non? E a última sería sobre a limpeza dunha finca na Agra da Riba, que me dixo vostede que era do Agader. Se mandou tamén a esta institución algún tipo de requerimento de alguna cousiña para que se leve a cabo esa limpeza desa finca. Pola miña parte, nada máis. Ora, esas o que sean para contestar, se contestarei por escrito, para tener para un rogo aquí o portavoz do Grupo Popular. Sí, bueno, eu non sei se pode considerar como un rogo unha petición ao presidente desta corporación e á secretaria interventora con respecto a intervención que se produciu aquí con respecto á moción do Grupo de Veciños do Transporte Metropolitano, pero eu quero pedir que non se retire ningunha parte da intervención para que o señor Canaval poida comprobar donde eu lle faltei ao respecto e donde eu insultei. Nada máis. Hai videoacta de todos os proxectos, entón, sí, non digo, a ver, non pasa nada, non? Eu creo que realmente debería ser eliminar o corte eso, donde eu debería ser o máis normal, sería eliminar tanto unha cosa como a outra. Pero, bueno, deixémoslo así, o que queres escoitar aquí as coitas, bueno. Na vida ata vai todo. E xa non va fer nada. Pero fase cortas e pegas. Eu pido disculpas polo que dice. Sigo pedindo. Bueno,
Eu creo que xa escoitei algunha máis, bueno, Apreciado, o sea, sinto que menos presión o traballo deste grupo. E sigue con esa ficha de cínico que realmente non me vas a sacar de tal porque provoca no cando se deixa provocar, pero non me vou deixar provocar. Porque non merece, non merece. levanta esa sesión. Unha cuestión. Anselmo ten lotería do Concello. Bueno, non sei se é do Concello, se compraste ti un pouco a título. No, é do Concello. É do Concello. No, Bueno, é do Concello. É un número que xogan os traballadores do Concello e... Non, son décimos. Por se lle queredes encargar. Levanta esa sesión, pero pode agora ten dereito a falar ao público. Corto. Non temos reglamento orgánico. Non temos reglamento orgánico, non sei. Sí, non sei. A ver. A ver, si levantar esa sesión podes comentar. Agora non vai salir, non se vai a gravar, en principio, pero...